1.2 da orde do día en proposición número 4367 do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia sobre a actuación que debe levar a cabo o Goberno galego para acadar a homologación do Camiño dos Faros como ruta de gran percorrido e planificar o seu futuro. A esta iniciativa presentouse unha autoemenda do Grupo Socialista con número 6522 e unha emenda de sustitución do Grupo Popular con número 6518. Para defender a iniciativa, tenga palabra o señor Seco. Moitas gracias, señora presidenta. Esta iniciativa ven despois de que outro día lle preguntáramos ao Goberno galego sobre a situación na que se atopaba o Camiño dos Faros despois do anuncio do promotor, a Asociación Camiño dos Faros, do anuncio que se desmarcaba desta función ante os múltiples problemas e paralizacións que recibían por parte da Administración. Lonxe de sacarnos da preocupación que tiñamos antes desa pregunta, a responsable de turismo en Galicia non foi capaz de explicarnos por que o Goberno galego ten paralizado o informe de impacto ambiental máis de ano e medio, e toda a súa justificación era a necesidade de que esa ruta se fixese en situación de seguridade, como se nestes momentos, sen homologación, os miles de sendeiristas que fan o camiño todos os anos o estivesen facendo con seguridade, ou como se a situación de falla de xestión lle dé máis seguridade ao noso patrimonio ou ao noso medio ambiente. O único real é que se perde capacidade de promoción e xestión mentre a Xunta de Galicia segue a mirar para outro lado. Cando falamos do Camiño dos Faros, estamos a falar dun proxecto exitoso para Galicia, non me cansarei de repetilo. Exitoso para as comarcas da Costa da Morte e Bergantiños, é esencial para a economía daqueles que viven do turismo, do comercio e hostelería nesta zona. O Camiño dos Faros é unha ruta espectacular de sendeirismo ao bordo do mar que discurre dende Malpica hasta Fisterra, pasando por todos os faros da costa ao longo dos 200 km nos que atravesa ata nove concellos das comarcas de Bergantiños e Costa da Morte. Nesta ruta de tanto éxito, xa o decía outro día, podese disfrutar do mellor que ten esta terra, da súa xente, de paisaxes diferentes, sempre mirando cara ao mar e cara ao oeste, descubrir praias, dunas, acantilados, estuarios con gran cantidade e riqueza en aves, mares de granito, portos pesqueiros, miradoiros, ríos, aldeas, postas de sol e restos arqueolóxicos, nada máis e nada menos. Esta ruta, que está composta de 8 etapas, con a media de 9 horas por etapa, foi descoberta, como decía outro día, por 4 amigos practicantes de sendeirismo aos que debemos respetar e mostrar a nosa gratitude polo seu traballo e pola posta en valor do noso patrimonio e a nosa riqueza turística. E ese respeto e gratitude se demostra contando con eles e o seu proxecto. Como dicía, este grupo de amigos que logo formaron a asociación decidiron limpar a ruta e poñela a punto para que preto duns 15 ou 20 mil visitantes todos os anos disfruten do seu percorrido. Dende o ano 2012, pese a non contar con ese recoñecemento oficial que todos buscamos para ser obxecto de promoción por parte das administracións, a ruta logrou consolidarse en toda Europa e, como decía outro día, é un produto comercializado polas axencias de toda Europa, aparecendo en máis de 50 folletos de tour operadores. Para visualizar a importancia do Camiño dos Faros, dicir que esta ruta foi de interese, como dixe outro día, para revistas tan prestixosas como Forbes ou Washington Post, onde lle dedicaron unha portada, o que fala do éxito acadado pola asociación sen ter prácticamente recursos, máis que o cariño pola súa afección e a posta en valor do patrimonio da súa terra. Pese ao Premio Galicia Turismo otorgado polo Clúster de Turismo de Galicia en colaboración coa Xunta de Galicia, dende a Administración Galega dirixida polo Partido Popular, foron incapaces de axudarlles e facilitarlles a Asociación Camiño dos Faros un futuro para dita ruta. O Camiño dos Faros necesita a homologación como ruta de gran recorrido xa para o seu funcionamento, porque sen homologación non pode existir xestión, nin protocolo de limpeza, nin sinalización, nin seguridade, nin control medioambiental. Debe existir un único sendeiro ben sinalizado para proteger o entorno e poñer en valor a rede Natura. Eso sí é seguridade. A asociación conta co apoio decidido dos 9 concellos polos que transcurre a ruta, independentemente, como decía outro día, da color política que goberne cada un deles, e
conta coa axuda no mantemento e limpeza do camiño. A homologación no seu día foi apoiada pola Diputación da Coruña no financiamento do proxecto para dita homologación, pero atópase nun camiño sen saída por non dar chegado a dito fin. En maio de 2016, a Xunta de Galicia solicitoulle á asociación un estudio de impacto ambiental para poder avanzar na homologación e dende a asociación contrataron dito informe a unha empresa. Despois de 3 anos de traballo, dito proxecto foi presentado en maio de 2019, como vostedes saben, e dende aquela, pese a que a lei exixe contestación en 3 meses, levaban máis de 19 meses esperando a que a Consellería de Medio Ambiente emita informe ao respecto e, como vimos outro día, nada teñen que decir sobre o tema. A sensación que ten a cidadanía é que a Xunta de Galicia non facilita a consecución dunha homologación esencial para o futuro da ruta. E fai poucas datas que recibimos a noticia de que a Asociación Camiño dos Faros se desvinculaba da figura de promotor e desistía da homologación despois dos trancos atopados. A veciñanza de Bergantiños e a Costa da Morte, os concellos que percorre dita ruta, saben da importancia do Camiño dos Faros e da necesidade de potenciala como destino turístico e, polo tanto, como unha boa fonte de ingresos para os cidadáns dunha zona especialmente abandonada polo goberno galego. Fai uns días, xa o decía outro día tamén, a Asociación Camiño dos Faros fixo un exhaustivo informe técnico ambiental que analizaba o roteiro baixo as normativas das Federacións Galega e Europea de Montañismo. Un documento que se basa na experiencia desta entidade durante nada máis e nada menos 8 anos que este gran itinerario leva en marcha, así como nos traballos técnicos realizados polo especialista de sendeiros e tamén pola empresa ciboroambiental. A Asociación analizaba os principais escollos que imposibilitan a homologación do Camiño dos Faros como ruta de gran percorrido, o aspecto ambiental, as leiras de titularidade privada polas que discorre e a porcentaxe de asfalto que ten no itinerario. A entidade expoñía ao longo do texto diferentes medidas que poderían poñer solución a estes inconvenientes, aínda que chegan á conclusión de que os problemas para a homologación non son de trazado, senón que hai motivacións políticas nas decisións que se toman. Aseveran que o Camiño dos Faros atravesa 1.532 leiras privadas ao longo deses 200 kilómetros e só teñen problemas con apenas 10. En canto ao terreo, un análise lanza que un 52% é sendeiro natural, un 15% pasa por pistas, un 4,1% por area, un 2,76% por madeira e un 13,2% por asfalto urbano e un 11,5% asfalto non urbano. A Federación Galega sabemos que exixe nestas rutas que teñen como máximo un 10% de asfalto non urbano, mentras que a europea é máis flexible e chega hasta o 20%. A Asociación propón unha serie de modificacións no trazado coas que se lograría alcanzar eses estándares, pero estipúlase outra directriz para seguir adiante. A Federación Galega exixe non máis de 750 metros continuos de asfalto. A Asociación considera ridículo que se apliquen os mesmos criterios para un itinerario de 5 km que para un de 200. En ese sentido, ven máis razoable a normativa europea que coloca o límite en 3.000. Ademais, no informe ponse de exemplo o roteiro panorámico de Vigo, que sí que está homologado pola Federación de Montañismo Galego, que ten 7 seccións que exceden ese 750 metros continuos de asfaltos e, ademais, un 33% do itinerario discurre sobre esta superficie, polo tanto, non entendemos que fan tanto a Federación como a Xunta de Galicia. Ante estes datos, a Asociación pregúntase cales son os motivos reais que están a pasar para frear a homologación. O informe que tivemos acceso conclui cun estudio ambiental realizado pola empresa Cibro, no que se di que ninguna das accións levadas a cabo danarían o medio natural e as especies autóctonas de cada espacio. Dende o noso grupo, creemos que todos debemos aportar solucións a este problema e non debemos seguir esperando máis tempo. Os alcaldes da zona nos piden que se constitúa unha mesa de traballo entre o Goberno Galego, Diputación da Coruña, os alcaldes dos 9 concellos polos que transcurre o camiño, a Asociación de Turismo Costa da Morte e tamén a Asociación Camiño dos Faros, que hai que contar con eles, con o obxectivo de conseguir a homologación do camiño como ruta de gran percorrido e planificar o futuro dunha actividade de vital importancia para Bergantiños e para Costa da Morte. Esa é a nosa proposta e pedímoslles que non deixen pasar, que non a deixen pasar. Voten a favor da proposta e presionen ao seu goberno para que faga todo o posible para que este fermoso proxecto continúe. Coñecemos a súa emenda, estamos dispostos a transaccionala, non creo que vaya nunha liña diferente, incluindo pois ese párrafo que vostedes incluen, no cal dicen que pode haber outras entidades que participen nesa mesa se son chamados polos propios membros. Non hai ningún problema en introducir esa parte. Moitas gracias. Gracias, señor Seco García. Para defender a emenda, ten a palabra o señor Lorenzo, por o Grupo Popular. Gracias, presidenta. Bo día de novo. A ruta do Camiño dos Faros, que hoxe nos ocupa de novo, naceu hai uns oito anos da man de 4 amigos que se plantexaron unir Malpica de Bergantiños con Fisterra camiñando únicamente pola costa.
Pois ben, hoxendía esa ruta xa é unha referencia a nivel mundial no que a senderismo se refire e creo que é de xustiza poñer en valor aquí o traballo non só desas catro persoas percusoras, senón de todas as demais que se sumaron ao proxecto en maior ou menor medida aportando o seu gran de area para que o Camiño dos Faros sexa xa coñecido a nivel mundial. Estamos a falar dunha ruta extensa en a que todos coincidimos en sinalar que percorre lugares de gran beleza paisaxística nos que se poden visualizar acantilados, praias, dunas, bosques, ríos e demais entornos de natureza moi belos. Tamén falamos dunha ruta que aporta á Costa da Morte un turismo sostible e respetuoso co medio ambiente que atrae a visitantes durante varias xornadas, con todo o que isto implica para a dinamización turística e a economía das comarcas e concellos, 9 en total polos que discorre a ruta. A Asociación Camiño dos Faros ten un fin único e moi claro, que o Camiño dos Faros exista e perviva no tempo, tal e como a diseñaron os trasnos, e que o faga moita xente co máximo respeto pola natureza. Outros obxectivos complementarios nos que a Xunta de Galicia e este grupo parlamentario coinciden coa Asociación do Camiño dos Faros son promocionar esta ruta en todos os ámbitos e a todos os niveis como un destino de naturaleza sostible, concienciar e defender este tramo da Costa da Morte para que sempre este libre de calquer especulación e que tanto nós como as generacións futuras o podamos disfrutar como está agora, e inspirar e fomentar e apoiar calquer iniciativa tanto pública como empresarial que cumpra o fin principal da asociación. E tamén facelo todo cunha filosofía de baixo coste, máxima eficiencia e máxima transparencia. Pero o que está en cuestión non é o percorrido, nin os espazos, nin as paisaxes. Estamos a falar da homologación da propia ruta como ruta de gran percorrido, GR. As marcas GR, PR, SL están registradas pola Oficina de Patente Española de Patentes e Marcas do Ministerio de Ciencia e Tecnoloxía e concretamente a sinalización de rutas, camiños e sendeirismos de carácter recreativo e deportivo a favor da Federación Española de Deportes de Montaña e Escalada, contando o rexistro no Boletín Oficial da Propiedade Industrial. A xestión de distintas marcas está cedida por parte da Federación Española ás distintas federacións autonómicas para o ámbito do seu territorio e, en consecuencia, ditas marcas deberán homologarse pola Federación Galega de Montañismo. Por outra banda, estamos de acordo nos principios e finalidade que tenga esta asociación respecto da ruta da que estamos a falar, pero estes deberán acadarse cumprindo as leis, ordes e protocolos ou calquera outro ordenamento que fixe os parámetros que regulen o seu uso para que se trate dun recurso que perdure no tempo, sexa seguro, respetuoso coa natureza, sostible, de baixo custe e transparente. Polo tanto, por responsabilidade e rigurosidade, a Xunta de Galicia non pode nin debe promocionar e recoñecer ningunha ruta que non conte con estas garantías mínimas, como é o caso desta ruta que non conta coas correspondente homologación e non o di o Partido Popular nin a Xunta de Galicia. É a propia asociación a que nos últimos meses recoñece que a ruta non cumple varios dos parámetros necesarios para que se lle conceda esta homologación por parte da Federación Galega. Resalta a propia asociación, nese informe que vostede mencionaba, tres puntos importantes que bloquean a homologación: aspectos ambientais, o paso por fincas de titularidade privada e o porcentaxe de quilómetros de asfalto na propia ruta. A mesma asociación fixe un traballo moi minucioso no que se sinalan concretamente cada un dos puntos do percorrido onde se atopan eses puntos concretos e incluso propón posibles solucións que en moitos casos pasan por modificar o trazado orixinal para adaptar ditos puntos ás directrices marcadas pola Federación que posibiliten a homologación na que todos coincidimos que é a vía para que esta ruta sexa amparada polas administracións. O que si pode e está a facer a Xunta de Galicia é traballar para lograr que esta ruta consiga o seu recoñecemento e homologación como ruta de gran percorrido, cumprindo todos os parámetros legalmente establecidos de forma coordinada cos concellos. Por iso, a Xunta de Galicia, co apoio do traballo feito pola Fundación Galicia Sustentable, ven apoiando aos concellos a través do seu xeodestino e do seu órgano xestor, que é a CEMAT. Dende a Xunta de Galicia, tal e como manifestou a directora da Axencia de Turismo de Galicia, respondendo a unha pregunta feita por vostede, na anterior sesión da Comisión Sexta, o 2 de decembro, e como mostra firme da posición da Xunta de Galicia na promoción destas rutas
do camiño e tamén na dos camiños dos faros, estamos a favor de constituir unha mesa de traballo dentro do proceso do plan de participación pública deseñado no marco da implantación Ruta dos Faros de Galicia, que dende a Fundación Galicia Sustentable, representando a Axencia de Turismo de Galicia, foi creado co obxectivo fundamental de dar voz á cidadanía daqueles sectores polo que transcorre o percorrido. Nesa liña, a transparencia resulta fundamental para acadar a implicación dos participantes e obter a información desexada. O proceso de participación pública permite a identificación de problemas, concreción de obxectivos e a definición das medidas de acción. Esta participación realizarase a través de encontros e entrevistas con axentes territoriais, percorridos territoriais con axentes e a coordinación con outras iniciativas presentes e sinerxias que a Ruta dos Faros coordinase cos proxectos institucionais postos en marcha e trata de integrar a todas aquelas iniciativas coas que se poidan establecer sinerxias. No proceso de implantación da Senda Litoral de Galicia, véñense realizando mesas de traballo con axentes e organizacións vinculadas ao sector ambiental, cultural e turístico. Nesa liña, mantivéronse reunións puntuais e periódicas con diversas asociacións, entidades e organismos de xestión. A modo de exemplo, mencionar a reunión conxunta mantida na Cidade da Cultura co representantes dos diversos GDR e GALP polos que transita a Senda Litoral. En base ao exposto, o noso grupo presenta a seguinte proposición de emenda, que agradecemos o seu apoio mostrado por anticipado, que vai na liña da súa autoemenda xa registrada, pero que abra a posibilidade de incluir nesa mesa de traballo a outros organismos ou colectivos que podan aportar coñecementos e apoio para que esta ruta se consolide con todas as garantías que permitan que perdure no tempo e que siga sendo unha referencia turística na Costa da Morte e en Galicia. A homologación non é un problema político, pero a política pode axudar a avanzar. Por iso, plantexamos a seguinte proposta de emenda. O Parlamento de Galicia insta o Goberno galego a constituir unha mesa de traballo coa Deputación da Coruña, os alcaldes dos noves concellos polos que transcorren o Camiño dos Faros, a CEMAT, e aqueles outros organismos ou colectivos que a propia mesa estime convinte polo seu recoñecemento e competencias nos ámbitos que o asunto requira dentro do plan de participación pública diseñado no marco de implantación Ruta dos Faros de Galicia. Unha vez máis, insistir no recoñecemento do traballo realizado polos Trasnos e a Asociación Camiño dos Faros, que foron quen de poñer esta ruta no mapa turístico mundial. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Lorenzo. Por parte do Grupo do Bloque Nacionalista Galego, ténganse a palabra o señor Pérez López. Grazas, presidenta. Visualizando as intervencións do señor Seco, voceiro do PSOE, da señora Nava Castro, do día 2 de decembro, nesta comisión, en relación tamén a unha iniciativa do Camiño dos Faros, na que, por certo, este deputado non pudo estar presente por atoparme confinado coa miña familia por mor da COVID-19, e analizando a parte dispositiva da presente PNL do PSOE, o Grupo Parlamentar do BNG adianta o voto favorável a que se inste ao Goberno galego a constituir esa mesa de traballo coa Deputación da Coruña, cos alcaldes dos nove concellos polos que discorre o camiño, coa CEMAT e coa propia Asociación do Camiño dos Faros, co obxectivo, entendo que compartido por todos os grupos da Cámara, de homologar o camiño como ruta de gran percorrido GR. O Camiño dos Faros naceu da man, e digo literalmente, dun pequeno grupo de amigas e amigos xa fai uns anos. Coñezo personalmente a varias desas persoas e, como dicía, fixeron nacer coas súas mans este impresionante roteiro. Xente que adicou moito do seu tempo libre a rozar cos medios dos que dispuñan, camiños de pescadores, percebeiros ou pistas abandoadas, e moito do seu tempo a planificar os itinerarios polo que discorre o Camiño dos Faros. Ese proxecto embrionario, fortemente vinculado ao amor pola nosa costa, polo respeto á natureza e a pôr en valor unha das paisaxes máis fermosas e salvaxes do mundo, medrou pola boca a boca, pola difusión nas redes sociais, sen apoios institucionais de ningún tipo, ata adquirir unha dimensión e unha difusión moi considerable. Na Coruña, en Santiago, en Madrid, en Barcelona, ou incluso en Alemanha ou Inglaterra, non era extraño que, ao dicir que eras da Costa da Morte, che preguntase nos últimos tempos por esa maravilla de camiño que discurría por unha costa fermosísima, salvaxe e virxe. E isto para mí, desde logo, é un motivo de orgullo. E así, o Camiño dos Faros medrou pouco a pouco, medrou en pouco tempo de forma exponencial, contándose por miles os visitantes que se achegan a percorrer algunha das súas etapas. E todo isto supuxo para os diferentes concellos polos que discorre cada unha das pequenas vilas polas que pasa un produto increíble dende o punto de vista turístico.
Os trasnos organizan viaxes dende cidades como Santiago ou Coruña e completan as etapas de diferente grau de exixencia e longitude. E para iso, hospedanse nos pequenos hotéis ou casas de turismo rural da zona, comen nos restaurantes da zona e mercan provisións nos diferentes establecementos radicados en Laxe, en Arou ou en Cabana, por poñer algún exemplo. En definitiva, o Camiño dos Faros é un xerador de riqueza para a Costa da Morte toda, ademais de converterse no mellor embaixador da beleza e riqueza natural, etnográfica e cultural deste anaco de Galiza. Porque a Costa da Morte ten unhas potencialidades brutais desde o punto de vista turístico. E para o BNG, o Camiño dos Faros representa un exemplo de cara onde debemos tirar en canto a turismo se fala. Xa o dixemos moitas veces, Galiza é moito máis que praia, gastronomía e xacobeo. E por iso, dende o meu grupo, defendíamos xa antes da pandemia unha imprescindible redefinición do modelo e estrategia turística do noso país. Hai que tender a diversificar as propostas turísticas, a desestacionalización dos fluxos turísticos, a apostar por pôr en valor o noso e facer que o turismo sexa unha actividade transversal para o que habería que darlle un papel principal e importante nas estruturas de planificación territorial, urbanística, paisaxística e mesmo económica nas que o turismo vai convivir, e que sexa un turismo sustentável. E para iso é fundamental involucrar os axentes sociais, entidades locais e os axentes de xestión do turismo do país na redefinición do modelo. E se estas eran as notas moi xerais anteriores á pandemia do que para o BNG debe ser o turismo no noso país, coa nova realidade provocada precisamente pola COVID-19, vemos aínda máis reforzada a nosa visión. O Camiño dos Faros condensa moita desas notas que nos defendemos. É unha actividade sustentável e respetuosa ca natureza, que pon en valor a nosa riqueza paisaxística e etnográfica, apostando pola diversificación e a desestacionalización. E, ademais, unha actividade xeradora de sinerxias moi positivas para a zona dende o punto de vista económico. E, ademais, atendendo a COVID-19 e os cambios de hábitos e fluxos turísticos que vai provocar a curto e medio prazo, todo aquilo que ofrece o Camiño dos Faros convertio nun producto inmellorable, actividade sustentable na natureza, escapando das grandes aglomeracións e poñendo en valor a nosa costa, o noso mar, cultura e gastronomía, e xerando riqueza en todos aqueles lugares e povos polos que discurre. E por iso, non acabamos de entender que dende o Departamento de Turismo da Xunta de Galiza non se apostase e se potenciase un roteiro como é o Camiño dos Faros dende o primeiro momento. Adoleceu a Xunta, unha vez máis, de capacidade para detectar un produto de increíbles potencialidades que pode servir para revitalizar unha parte do noso país, as comarcas de Bergantiños e da Costa da Morte, esquecidas históricamente pola Xunta de Galiza, e para mostra os investimentos previstos para a zona no proxecto de orzamentos. Pero a Xunta, como nos ten acostumados, segue a sota, cabalo e rei. E insisto, a nova realidade exixe cambiar o paso, tamén no turismo. Por iso, dende a área de turismo da Deputación da Coruña, o noso compañeiro, Xosé Regueira, xa polo ano 2017, asinou un convenio por importe de 79.000 euros coa Asociación do Camiño dos Faros para facilitar esa necesaria homologación. Foi esta a única chega económica por parte das administracións. Porque esa homologación como ruta de gran percorrido GR do Camiño dos Faros debe ser vital para a xestión, os protocolos de limpeza, sinalización, seguridade ou control medioambiental da ruta. Se todos coincidimos no valor do produto e nas súas potencialidades, se os concellos polos que discurre o apoian, se a Diputación da Coruña tamén o fixo e fai agora, o único obstáculo é que a Xunta conteste de maneira urxente o estudo de impacto medioambiental presentado pola asociación, como ademais está obrigada. E se persisten problemas en relación ás normativas e requisitos exixidos pola Federación Galega e Europea de Montañismo, dende o Grupo Parlamentar do BNG consideramos que o mellor foro para intentar desatascar a situación é a constitución dunha mesa de traballo a que se fai referencia precisamente na moción, na que estean presentes os alcaldes dos concellos que percorren o roteiro, a Deputación da Coruña, a Asociación de Turismo da Costa da Morte, o CEMAT, e a Asociación do Camiño dos Faros. É imprescindible que ese atasco, provocado pola pouca axilidade da administración autonómica ata o de agora, non acabe de deixar morrer o pulo dunha ruta dun increíble potencial para toda a Costa da Morte e Bergantiños. É unha cuestión de vontade política, ao fin e ao cabo, e a Xunta non pode poñerse de perfil, porque estou seguro que a señora Nava Castro é plenamente consciente, porque é unha muller moi inteligente, do produto de gran valor que supón o Camiño dos Faros. E sería moi triste que unha iniciativa de orixe social que foi medrando dende o asociacionismo perda ese componente que o fai tan especial, que é precisamente os trasnos e a propia asociación do Camiño dos Faros. Pola miña parte, nada máis. Gracias.
Gracias, señor Pérez López. Para pechar la iniciativa, tengo la palabra el señor Seco García. Rogo que se posicione sobre enmendado Grupo Popular. Sí, moitas gracias, señora presidenta. Retomando a frase que dixo o voceiro do BNG, no sentido de certo, ademais, de que a señora Nava Castro é unha persoa moi inteligente, e sabe perfectamente cal é o proceso que está seguindo con relación a este Camiño dos Faros. E, polo tanto, perder a esencia do que é un camiño único trazado con estas características que vai dende un concello atra outro, non respetando nin tan sequera dende a Xunta de Galicia a denominación que lle deron a esta ruta de gran percorrido por parte da asociación como Camiño dos Faros, e intentar inventar outro tipo de actuacións turísticas chamadas Ruta dos Faros, nos cales intentan vostedes colar como algo máis o Camiño dos Faros, engullindo dentro dunha gran ruta que o único que fai é precisamente perder o valor do que é a esencia, que é o Camiño dos Faros, é un erro. Naide di que non teña que haber outro tipo de rutas en toda Galicia, incluso a nivel da costa. Eu podría dicir de unha, xa inicialmente, na Torre de Hércules, ata Callón, hai unha ruta espectacular. Pero iso pode ser outra cousa, pode ser chamar como queira, pode estar dentro de outro tipo de proxectora. Intentar, por parte da Xunta de Galicia, desesperar a asociación para que se desvincule do seu proxecto originario, que é o proxecto de éxito, é ese proxecto no cual non van a desistir, si desistirán da homologación, pero non do propio camiño, intentando engullir dentro dunha gran ruta dos faros de toda Galicia, que ninguén sabe moi ben para que vale, que tampouco ten éxito ningún, porque esa é a realidade. A que ten éxito é o Camiño dos Faros. Por tanto, si é certo que nós falábamos de transaccionar as emendas, non de aceptar ao Partido Popular, transaccionar, no sentido de decir o Parlamento de Galicia insta ao Goberno galego a constituir unha mesa de traballo coa Diputación da Coruña e os alcaldes dos 9 concellos polos que transcurre o Camiño dos Faros, a CEMAT e a Asociación Camiño dos Faros, e a partir daqui poñer e aqueles outros organismos ou colectivos que a propia mesa estime convinte polo seu coñecemento e competencias nos ámbitos que o asunto requira. Hasta aquí. E despois, co objetivo de conseguir a homologación do camiño como ruta de gran percorrido GR e planificar o futuro dunha actividade vital de importancia para Bergantiños e Costa da Morte. Se vostedes queren seguir apostando, porque hai que empezar a falar claro, se vostedes queren seguir apostando por intentar que desistan para incluir como unha parte máis dunha ruta dos faros que se inventaron copiándolle a iniciativa feita por esta asociación, creo que é o seu erro. Nós creemos que o que hai que facer é precisamente conseguir a homologación do Camiño dos Faros como un elemento xeral e importante. Outra cosa que se poda facer outro tipo de actuacións a nivel turístico, porque Galicia, por sorte, pode ser un gran atractivo turístico na súa costa, no seu interior, en absolutamente todos os lugares dunha terra que é riquísima para visitar. Pero, volvo a repetir, para nós a importancia, e creo que aí é importante para os propios que puxeron en valor esta iniciativa, polo tanto, eles son os que, esa é a causa real da súa, de estar desistindo da homologación, é precisamente eso. E creo que cada vez que traemos unha iniciativa aquí se ve máis claro, claro que desisten, e claro que dicen que hai motivación política, porque hai motivación política, señor Lorenzo. Se quere meter ou diluir o Camiño dos Faros nun proceso na Xunta de Galicia que sí que vai ser grandes consultoras gastando cartos, grandes humanizacións e grandes obras deste tipo, pero non se vai o realmente importante, que é poñer en valor o Camiño dos Faros tal como existe. Tal como existe é o éxito, polo tanto, non debían meter as maus para intentar diluirlo dentro de outros proxectos que poden ser complementarios, pero que en ningún caso deberían nin roubar de un nombre, nin diluir un proxecto de vital importancia. Se aceptan esa transacción, que pasaremos a mesa, pois benvida sexa, sería o ideal que fose por unanimidade, e se non manteremos pois a nosa emenda inicial. Moitas grazas, señor Seco García.